O presidente da Diputación de Pontevedra, Rafael Louzán, fixo público este mércoles un informe detallado dos danos producidos polas intensas chuvias caídas en días pasados, que cifran uns 5 millóns de euros os desperfectos nas estradas provinciais. Segundo informou en rolda de prensa, a día de hoxe seguen cerradas ao tráfico as vías que unen a Lama, Gataxe e Xende e a de Castro Dozón e a Rocha. No caso da vía danada en Alama, indicou que se produxe un derribo de estribos e a auga levou por diante parte da plataforma dunha ponte. Louzán apuntou que se está tratando de abordar o problema con urxencia para poder reanudar o tráfico nesa estrada. Se ben é certo, segundo destacou, existen pasos alternativos que poden ser empleados polos veciños de maneira provisional para chegar ao seu destino. Pola súa parte, en Dozón, a estrada provincial Castro Dozón, tivo lugar un desmoronamento dunha obra de drenaxe no apoio de Piñeiro, que produxo un socavón de dimensións considerables. Foi algo parecido ao que pasou fai uns meses en Forcarei, que lles costou máis de 600.000 euros arranxar, comentou Louzán, que matizou que este problema será solucionado tamén coa máxima brevidade posible. No extenso relatorio de danos fundamentalmente vinculados ás estradas, Louzán apuntou numerosas caídas de valos, destrucción de cunetas, presencia de escombros en fincas, retirada de firme da calzada, unhas incidencias cuya reparación asumirán as brigadas provinciais de vías e obras. Sen embargo, algúns dos destrozos requerirán a contratación dunha empresa especializada, polo que Louzán comentou que haberá que priorizar aqueles arreglos máis urxentes sobre outros. A ninguén se lle escapa que asumir uns gastos inesperados de 5 millóns de euros neste contexto de crisis económica é certamente complicado, conclueu Louzán. Unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Por eso en Ramos e Mariño queremos ofrecerche a posibilidade de que poidas disfrutar agora e pagar a túa comodidade. En Ramos e Mariño temos as mellores marcas, os mellores prezos e ademais servizo técnico propio. Ramos e Mariño, Milar na Estrada.